Saudos, ¿cómo están? O Concello non está disposto a perder os fondos europeos comprometidos para a construción da nova depuradora da Silvouta. De aí, a reunión celebrada esta mañá no Pazo de Raxoi co objetivo de axilizar os trámites necesarios para a licitación do proxecto. Na Xuntanza estiveron representadas todas as administracións implicadas na actuación. Así, na reunión participaron o alcalde Ángel Currás, a concelleira de Medio Ambiente María Castelao, o conselleiro do ramo Agustín Hernández e o secretario de Estado de Medio Ambiente Federico Ramos. A convocatoria da Xuntanza produciuse despois de que o Concello recibira a memoria inicial ca que se lle daba comezo o trámite ambiental da futura depuradora. Neste momento, a Secretaría de Estado de Medio Ambiente está a introducir as achegas formuladas dende Raxoi para poder avanzar na declaración de impacto ambiental e así axilizar os demais trámites. Como saben, este procedimento é necesario despois de que se acordara construir EDAR nunha ubicación diferente á prevista inicialmente no lugar do Souto. Para non perder os fondos europeos comprometidos xa para esta depuradora, as obras deben estar en marcha antes de que remate 2013. E mentre os socialistas seguen a voltas cos orzamentos municipais, segundo denuncia a concelleira Marisa del Río, o alcalde e o seu equipo están ofrecendo datos confusos en torno á situación das arcas municipais. Marisa del Río non acaba de entender de onde saca Ángel Currás as cifras que ofrece sobre as contas municipais e a liquidación nas declaracións públicas que o alcalde está a facer nos últimos días. Un dos datos que non lle cadran a concelleira socialista é a débeda de 70 millóns que di o rexedor tiña o Concello cando o PP chegou ao poder. E que, segundo o informe de intervención facilitado por Del Río, esa débeda bancaria non chegaba aos 60 millóns. Outro concepto que, segundo o edil do PSOE, o rexedor non ten claro é o do remanente de tesourería. Marisa del Río afirma que o remanente foi negativo para gastos xerais, pero non para o total. Se esa cifra deu negativa, di a concelleira socialista, foi porque o goberno do PP decidiu non investir ningún euro dende a súa chegada ao Executivo Municipal. Ese remanente de tesourería é negativo tamén como consecuencia das decisións de non investimento deste goberno. Porque se este goberno ingresa uns cartos para facer uns investimentos e non os fai, os cartos que quedan están afectados ao que non se fixo. Me explico? Se incrementa esta cuantía. Co cal, ao feito de que teñamos un remanente de tesourería negativo, lonxe de ser algo que está a resolver a concelleira de Facenda, é algo que está a motivar a concelleira de Facenda e todo o goberno coas súas decisiones e as súas intervenciones. Marisa del Río foi moi crítica ca falta de transparencia que di ten o goberno local en torno ás contas e que, a través de distintos escritos, os socialistas están a pedir, sen resposta, información sobre os orzamentos e a liquidación, como a data para reunir a Comisión Especial de Contas, que ten que dar yo visto bo o resumo do ano pasado, ou un informe de intervención xeral sobre os recortes no capítulo de persoal. Noutra orde de cousas, o PSOE tamén lle pediu ao alcalde que aclare que vai pasar co mercado de gando cando se executen as promocións de vivendas previstas na parcela contigua. E que, segundo asegura Marisa del Río, Currás chegou a dicir que no momento que se levanten esas casas, a feira dos mércores non poderá seguir funcionando. Facer do aparcamento algo amable e sinxelo. É o obxectivo do Seminario Ibérico de Aparcamentos e Mobilidade Urbana que se vai celebrar aquí en Santiago no mes de outubro. O concelleiro do ramo, Albino Vázquez Aldrei, e os organizadores do Congreso presentaron hoxe estas xornadas nas que van participar 200 expertos de España e de Portugal. Aparcamentos amables para unha mobilidade eficaz é o título do Seminario Ibérico de Aparcamentos e Mobilidade Urbana que se vai celebrar no Auditorio de Galicia os días 18 e 19 de outubro, en o que está previsto que participen 200 expertos de España e Portugal. O feito de que se celebre en Santiago non é casual, xa que, segundo os organizadores, as políticas municipais vinculadas á mobilidade son un exemplo para moitas cidades. Porque creemos que tiene unha política moi adecuada a lo que es una ciudad como esta, con unas características tan especiales como tiene Santiago, con muchas calles peatonales, con un casco histórico pues difícil y sin embargo pues se ha hecho con mucho sentido común y yo creo que es algo que se puede enseñar y se puede estar orgulloso y precisamente por eso, ya digo, ha sido una de las razones para escoger esta ciudad como sede del Congreso.
Por certo que Jaime López tamén é o responsable da empresa concesionaria da zona hora en Santiago, que próximamente vai aplicar cambios sustanciais no sistema. Nas vindeiras horas coñeceremos máis polo miúdo as modificacións, pero xa sabemos que haberá novidades na zona de residentes. Trátase de mellorar o seu funcionamento. Nosotros en nuestra oferta ofrecimos como mejora gratuita al ayuntamiento el control de las zonas de residentes y eso es lo que vamos a implantar en las próximas semanas. Será cuestión de otra rueda de prensa cuando vengan los nuevos medios técnicos y cuando podamos explicar cómo se va a hacer. Pero lo cierto, yo lo único que quiero adelantar es que las zonas de residentes van a tener un control y que va a ser un control más o menos similar al que se hace hoy en las zonas de hora. O seminario, que está organizado por ASESGA e ANEPE, é de carácter bianual. Trátase do único encontro no que dous países se xuntan para compartir experiencias, a marxe do Congreso Europeo que se celebra tamén cada dous anos. Por certo, que hoxe coñecíamos que o Ministerio de Fomento está a redactar un proxecto de rehabilitación estrutural do firme da Estrada Nacional 550, entre Ordes e Santiago. Cando menos, iso é o que o Departamento respondeu a unha demanda do BNG para que se mellore ese vial. O deputado nacionalista Francisco Jorquera dirixirase ao Ministerio para denunciar a perigosidade da Nacional 550 entre Santiago e Sigüeiro, á altura da Sionlla. O parlamentario lembraba que esta é unha zona con alta sinistralidade, en a que o tráfico está a aumentar porque os conductores queren evitar pagar a peaxe da AP9. En resposta, o Ministerio de Fomento anunciou que se está a redactar este proxecto de rehabilitación estrutural do firme que se suma ás actuacións de mellora puntuais que se veñen desenvolvendo nos últimos anos. Cambiamos de rexistro. O Instituto Rosalía de Castro acolle este mes a Escola de Brand de Inglés, onde preto de 300 rapaces, ademais de mellorar o idioma, pasan un tempo divertido con dúcias de actividades. Hoxe, o alcalde e a concelleira de Educación achegaronse ata o centro para coñecer de primeira man que están a facer estes nenos nas mañas de xullo. I am Adrián, I have 11 years old and I like this campament. I love English Summer School. Como ven, estes nenos, ademais de pasalo ben, están a mellorar un pouquiño máis o seu dominio do inglés. Ese é o obxectivo da Escola de Verán de Inglés que se desenvolve estes días no Instituto Rosalía de Castro. Preto de 300 rapaces de 6 a 12 anos están acudindo a estas clases que se celebran en horario de mañá en as que mesturan todo tipo de actividades. A primeira hora da mañá hai un bloque de actividades en inglés, impartido 100% en inglés. Na segunda parte da mañá pasamos a realizar obradoiros, que tamén se levan a cabo en inglés. E por último, o último bloque da mañá vai máis dedicado ao ocio, tempo libre, donde os nenos tamén se divirten un poquinho. Recuperamos xogos antigos, que os nenos que aprenden a xogar con xogos que xogaron seus pais e seus avós. Intentamos que sexa tamén en inglés, para que os nenos poidan poñer o inglés que están aprendendo nos colexos, que poidan poñelo en práctica. Ademais, con esta Escola de Verán de Inglés, o Concello cumpre cun dos seus obxectivos principais, axudarlles os composteláns a conciliar a vida laboral e familiar nos días de verán. Que as familias puderan ter esas actividades organizadas directamente desde a Concellería de Educación, actividades de conciliación e actividades que permitisen conciliar a vida laboral, personal e familiar. Isto é fundamental no momento en que estamos a vivir nunha situación de crise económica, pero tamén cando, en moitos casos, as familias non poden atender durante o mes de xullo e durante as vacacións os seus fillos precisamente por ter que traballar. Hoxe, por exemplo, os rapaces recibiron a visita do Club Canino Solles Falta Falar, co que coñeceron en inglés, claro está, algúns consellos para facer máis doada a convivencia dos cans nas familias. Nestas semanas, ademais de clases e obradoiros, os rapaces farán distintas saídas a lugares importantes da cidade, como o mercado de abastos ou varios museos. O alcalde tamén o viamos esta tarde nunha visita á Fundación Granel, na que acompañou o presidente da Xunta. Alberto Núñez Feijóo quixo coñecer a sede da entidade coincidindo co centenario do nacemento de Eugenio Granel. No transcurso do percorrido, no que tamén participou o conselleiro de Cultura e Educación Jesús Vázquez, Núñez Feijóo comprometeu o apoio da Xunta ao labor de difusión e recoñecemento da valiosa obra do autor surrealista. Como saben, o goberno galego está participando activamente na programación ca que se conmemorou o centenario de Granel a través de dúas mostras sobre o artista na Cidade da Cultura e no CEGAC.
No gallas, dendo pasado 19 de xuño, podes visitar a exposición O Encontro na Poética de Eugenio Granel, que permanecerá aberta ata o 2 de decembro. No caso do Centro Galego de Arte Contemporánea, collerá dendo 13 de xullo ata o 4 de novembro a mostra Eugenio Granel, unha película de 20 minutos, na que se ofrece unha visión global das diferentes facetas do autor. Ademais, inclúe 6 obras cinematográficas de Granel, obxectos persoais, grabacións domésticas, documentos gráficos e as diferentes referencias bibliográficas que dan conta do seu labor como crítico cinematográfico. E xa está en marcha o Vía Estelae. O festival arrancou onte no Teatro Principal cun dos concertos máis interesantes do programa a cargo de La Magnífica Comunità. La Magnífica Comunità estivo dirixida polo violinista Enrico Casacho e cun programa centrado en Vivaldi. Hoxe toca o turno no Vía Estelae a Fernando Buide do Real, que se encargará de dirixir o ensamble 21 ca soprano Eva Juárez. Será ás 9:30 no CEGAC, onde se van interpretar obras de Contreras, Vázquez, Turina e do propio Buide, de quen se interpretará a peza Electra, monodrama para soprano e quinteto instrumental. Antes, a esta hora, o propio Buide deu unha conferencia baixo nome Nómadas en Roma, compositores contemporáneos na Academia de España. As entradas po concerto de CEGAC a 2 euros podían adquirirse no Teatro Principal. O concerto Vía Estelae vai deixar tamén espazo nos próximos días o jazz, as músicas do mundo e tamén a creación galega. Pois ademais das propostas do Vía Estelae, hai outras moitas cousas que facer en Compostela. Teñen algunhas ideas na nosa axenda cultural. Imos botarlle un ollo tamén ás previsións do tempo para os vindeiros días. A información vennos de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte fría pouco activa atravesará mañá Galicia deixando ceos anubrados e precipitacións pola mañá. Pola tarde as chuvias tenderán a desaparecer e abriránse algúns claros. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do oeste. No xoves os ceos seguirán dominados polas nubes e caerá algún chubasco durante a mañá. As temperaturas mínimas descenderán e as máximas manteránse sen cambios. Os ventos soprarán frouxos do oeste-noroeste, con intervalos de moderado no litoral norte. Pro venres agárdanse ceos anubrados con chuvias febles durante a mañá no oeste. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do oeste-sudoeste frouxos en xeral. Mañá en Santiago teremos ceos moi anubrados con chuvias intermitentes pola mañá, abríndose claros durante a tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento soprará frouxo do oeste-noroeste. Os ceos presentarán intervalos anubrados nos xoves con posibles chubascos puntuais pola mañá. As temperaturas irán en lixeiro descenso e o vento será frouxo do oeste-noroeste. No venres os ceos estarán anubrados con chuvias febles e intermitentes. As temperaturas non cambiarán e o vento será frouxo do sudoeste durante toda a xornada. We'll be right back.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pues que a información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co Preguntoiro. Hoxe recibimos o alcalde de Ames, a Santiago Amor. Non se movan.